A Xunta e o sector do mar acordan realizar unha parada biolóxica en abril e unha veda en maio e xuño para recuperar o polvo. Con esta medida quérese axustar a pesqueira para protexer a reprodución do cefalópodo e garantir o seu futuro en augas galegas. Representantes da Consellería do Mar e das confrarías galegas reuníronse onte para buscar solucións ante a escaseza de polvo e acordáronse medidas a realizar para intentar recuperar a especie. Por iso, desta campaña desenvolverase unha parada biolóxica en abril e unha veda en maio e xuño. Durante estes 3 meses non se poderá capturar este cefalópodo, plan experimental que vén de ser anunciado para axustar a pesqueira ao ciclo de vida da especie para protexer a súa reproducción. Esperemos que non esteamos equivocados, que dé resultado, non? A ver, o acordo que se chegou aquí hubo moitos cambios, ayer hubo moitos cambios, ao final quedouse en que só sería un mes de parada biológica, e despois serían 2 meses de veda como sempre, non? No mes de parada biológica, a única solución que hai para a parada biológica é que sean polos fondos FEMPA. A verdade é que tiñamos moitísimas dudas, sabíamos que Pontevedra quería 2 meses a parada como sempre, Lugo tamén, non sendo Coruña que quería 3 meses e medio. Pero bueno, aí estuvo con nós a semana pasada a UPTV, que é o que estaba mirando como estaba o recurso, como estaban os alevíns e todo o canto hai. Ayer se nos notificou que había moi poucos de momento femias ovadas. E que había moi poucos alevíns e poucas nais reproductoras este ano, polo que o ideal sería realizar unha proba. Polo menos para saber ou intentar recuperar un pouco o recurso, non? Porque senón íbamos ter un problema que se a cousa iba mal, que para o ano que ven que xa non habería nin alevíns, nin habería reprodutores, e iría a moito menos. Entón, bueno, intentar, pois o que se nos notificou era intentar darlle un pouco máis de parada agora este mes que ven, para intentar recuperar o recurso, non? Xa que recorda que nos últimos anos está a diminuir a cantidade de polvo capturado, poñendo como exemplo de mala campaña a do pasado 2023. Foi un ano nefasto, foi un ano que si foi, sábese polo UPTV, que foi un cambio de temperatura moi brusco, que incluso había agua en profundidades hasta a 20 grados a agua, aí matou casi todos os reprodutores e matou casi todos os alevíns que estaban para o ano seguinte, para ver cosechar o ano seguinte, e iso foi un gran problema, non? Está habendo ahora mismo tamén un problema deses polo cambio climático, entonces o que intentamos é axudar un pouco ao recurso para que podamos seguir pescando, vivir deste oficio, non? E apunta que esta decisión ten tamén inconvenientes que barallaron os profesionais e os técnicos e representantes da Consellería do Mar. Barajamos o tema socioeconómico. Sabemos que hoxe en día para coller tripulación, pois nós aquí desde Ribeira sempre deixamos 2 meses porque é moi difícil coller tripulación para salir para o mar. Sabemos que están tanto tempo sin cobrar, tanto tempo sin faenar, que vai ser moito máis difícil cando entremos para o mar outra vez. Hai problemas de mercado, hai problemas dos fondos da parada biológica, son fondos FEMPA, non todo o mundo vai a entrar, xa nos avisaron que non todo o mundo vai a entrar porque unha sanción grave xa non entras, hai varias clases de sancións tipificadas que nos las van a mandar agora o jueves, a ver quen son, quen entrarían, quen non entrarían. Sabemos que moita xente queda fora, e despois é un sector que vive dese mismo recurso. Polo que non ten outras artes para substituir os meses de parón. Tamén hai a outra parte do puerto, dos puertos, non? Que son outras artes que andan aos aparellos, que andan a vetas, andan a miños, que tamén protestan e se queixan, que eles están na parada biológica e que vai ir todo o mundo para o mismo oficio, se vai a ser masificar moito máis outra arte, e solamente non masificando está no recurso, sacando recursos, senón tamén nos precios dese produto que é un peixe que vale moi pouco e habendo moito, pois vale moi menos, non? Entón, bueno, había que barajar todo, había que ver todas as posibilidades, pero, bueno, o que nos ofreceu a Consellería ayer foi, esa é a única medida que teníamos, meter un parado para a biología e intentalo, a ver se dá resultado, só sería para este ano, e mirar a ver se somos capaces de recuperar os recursos, non? Xa que se trata dunha especie con moito peso en numerosos portos galegos, por exemplo, no de Ribeira. Somos moita flota que vive deso, non? O que pasa, claro, había que buscar outra fórmula, pero a única fórmula que hai para unha parada biológica son os fondos FEMPA. E non é xusto que unha persona, pois, nós estamos prohibindo de salir a pescar, de faenar a esa arte. O normal sería que entrara todo o mundo, non? Que entrara todo o mundo para poder beneficiarse deso. É moito tempo parado, hai xente que é a bordo que ten que vivir, e despois os cobros hasta setiembre non serán. Que antes iba a ser moito máis tarde, e agora é moito antes, non?
O polbo foi perdendo protagonismo nos últimos anos pola súa escaseza no mar. Nos últimos 5 caeu case un 40% segundo Pesca de Galicia, polo que xa entrou no mercado o recurso doutros países. A verdad que xa está entrando, non? Xa todo xa entra que o produto que nós extraemos xa non abastecemos o mercado, non é casi imposible abastecer o mercado. E agora hai moitos máis países, hai 2 ou 3 países máis que entraron tamén no mercado este do pulpo, porque tamén se está consumindo moito, e é moito máis difícil, non? Sabemos que vai ser difícil pois, proteger ese recurso. 3 meses é moito tempo sin entrar produto do noso, aínda que se vai congelado. Hai cámaras que teñen pulpo gallego, pero é un riesgo que temos que correr, non nos queda outra. Xa que se prioriza garantir o futuro do polbo en augas galegas, no que vai de ano as lonxas de Galicia comercializaron 284 toneladas desta especie, que xeraron 3 millóns de euros polo incremento do prezo medio. Sen embargo, hai 5 anos, a estas alturas do ano, poxáronse nas rulas 411 toneladas de polbo.